As cremalleiras dianteiras dos pantalóns cósense da mesma maneira con independencia do tipo de pantalón. Son un pouco máis complicadas de coser que o resto porque a costura que fixe a cremalleira neste lado non é a que vedes aquí, senón esta outra que non se ve desde o exterior. Para coser a cremalleira ten que estar descosida a cintura até aquí. Esta parte de aquí e esta peza de aquí. Primeiro ganduxamos este lado. A cremalleira ten que ir contra o tecido, como vedes aquí. A continuación ganduxamos o outro lado. Ten que ir entre o exterior do pantalón e esta peza que protexe o corpo da cremalleira. Comprobamos que senta ben e que a parte exterior tapa por completo a cremalleira. E pespuntamos. Agora ganduxamos a costura exterior e a cintura e pespuntamos.
Até este punto, a función desta costura é fixar a solapa exterior, pero de aquí en diante tamén debe unir todas as partes, polo que nos aseguramos de coselas ben. E xa está lista a cremalleira do noso pantalón.